democrática, a lógica humana, a lógica da ética, a lógica dos dereitos humanos. Se vostede di que fala de perder eleccións como un argumento, cando eu falo dunha disposición adicional décima que violenta os dereitos humanos de forma fundamental, e vostede falou de que garante esa lei de Mordaza, a lei de seguridade cidadá, o principio de non devolución, eu non sei onde vive vostede. Vaya vostede a Ceuta e Melilla, vaya vostede ao Valo, vaya vostede ali, e asista a como as persoas cando entran, é certo, entran, porque están desesperadas polas políticas que existen no norte de África e en Oriente Medio, moitas delas provocadas polos países occidentais que someteron a esos países a conflito, a guerras, e ainda venden armas. Hai o país español, España, vende armas. E vostede me fala de perder eleccións cando estas persoas perden a vida. Perden a vida. Eu falo diso, do dereito fundamental á vida. E vostede me fala de eleccións, da súa lógica parlamentaria, da súa de absolutamente tonterías, con perdón, ante o que estamos falando aquí, que a existencia no noso apartado artellado normativo, na nosa lógica normativa, precisamente nunha disposición que vulnera o dereito internacional. E xa yo dixen o comisario europeo, lógicamente dedicado a inmigración, que vai facer cando tiña en perspectiva facer o que están facendo con Turquía? Facer o que están facendo primeiro con Grecia, que se converteu no maior campo de concentración de Europa. Cando se permite que existan os voos de deportación, os CIEs, onde se vulneran os dereitos humanos, todos os días. Pero o que se está facendo coas persoas refugiadas no perímetro de Europa é unha vergoña, é indigno. As persoas, claro, ao ministro preocupalle que, claro, o pechar os países europeos vulneraron o espazo Schengen, o tratado Schengen saltou polos aires coa permisividade de todos os Estados membros. E agora din, claro, é un ministro, claro, e que poden vir polo norte de África. Obviamente, as persoas desesperadas procuran as rutas desesperadas. O que sí veremos serán máis mortes no mar Mediterráneo. Veremos máis naufraxios. E cando se incumple, precisamente, o que necesitan estas persoas é poder ser atendidas de forma individual. Non se fai. Devolución colectiva. Chegan e devolvense. Non poden, polo tanto, ninguén interesarse pola súa causa e impedir, e se impide con esta normativa, a tutela judicial efectiva, que é a que figuraba antes na lei de estranxeiría, que nos estamos en contra desa lei de estranxeiría desde o seu nacemento, nacemento que propiciou a creación do foro de inmigración no 2003, cando se puxeron de acordo os dous grandes, pero nos estivemos sempre aí. Por iso eu decía, fale de min, de Ague, non me fale de doutras políticas, eu fáleme desta disposición adicional décima e dixe verdade está vostede de acordo con ela, porque eu creo que é imposible estar de acordo con ela, porque se está vostede, como estivo todo o Parlamento de Galicia, a favor dos dereitos do povo saharaui, pois non pode estar a favor desta disposición adicional que afecta tamén ás persoas que veñen dali cruzando ese deserto. Por que? Porque se levan a Marrocos os voos de deportación, porque se levan a Marrocos, usas a Marrocos como xendarme de Europa. ¡Ah! Pero, por favor, coherencia e ética é o único que pedimos. Prego que remate, señor Ron. Estes 4 anos de legislatura e poder dicir que actuamos con ética e coherencia democrática. E, polo tanto, eu vexo que aquí non existe esa coherencia nin esa ética democrática cando se permite a devolución en quente das persoas que o único que fan é escapar de países en guerra, en conflito, por fame e por múltiples motivos máis, moitas veces causados pola ausencia de políticas de cooperación verdadeiras.